O Grupo Provincial Socialista levará ao vindeiro pleno da Deputación unha moción na que exixe a elaboración dun plan estratégico provincial de servicios sociais, que se reforce o financiamento do servizo de axuda no fogar e se inste a Xunta a cumprir coas súas obrigas legais na materia. Os socialistas denuncian que o SAF constitúe un piar fundamental no sistema de atención á dependencia en Galicia, pero que nos últimos anos transformouse nunha carga económica insostible para os municipios galegos, nomeadamente para os máis pequenos, que son a maioría na provincia de Ourense. Segundo a Federación Galega de Municipios e Provincias, os concellos ourensáns asumen case o 30% do custo do SAF con recursos propios, mentres a Xunta de Galicia só cobre pouco máis dun cuarto, malia ter a competencia exclusiva en servizos sociais. Aseguran que os concellos están asumindo custes que non lles corresponden, cargas económicas impropias que os afogan para prestar un servizo clave nunha das provincias máis envellecidas do Estado. Alegan que outras deputacións provinciais están a asumir un rol activo na planificación e financiamento dos servicios sociais comunitarios. Poñen de exemplo a Deputación da Coruña, que elaborou o seu propio plan de acción de servizos sociais, destinando en 2025 8,7 millóns de euros para financiar máis de 372.000 horas de SAF e contratar 180 profesionais, e tamén a Deputación de Lugo, que acordou neste pasado exercicio 3,3 millóns de euros o SAF para municipios. Por iso, os socialistas piden á Deputación de Ourense que asuma un papel máis activo e ambicioso na planificación e financiamento dos servizos sociais.